Os espectáculos na antiga Roma. O Imperio Romano era imbatible. No século II chega a máxima expansión. A expansión de Roma fíxose con sangue. A disciplina e brutalidade do seu exército para impoñer a súa autoridade familiarizounos coa barbarie. E non tiveron piedade cos povos sometidos. Tiñan un total desprezo pola dignidade humana. O poder de Roma creouse con brutalidade. As tropas regresaban a Roma exhibindo o triunfo e facendo desfilar os cativos de guerra. Cando os romanos vencían os seus inimigos, subxugábanos, é dicir, facíanos pasar baixo o xugo. De aí a expresión subxugar co significado de someter. Cando estes prisioneiros de guerra chegaban a Roma, o seu destino podía ser moi diverso, pero nunca positivo. As rápidas conquistas de Roma fixeron aumentar o número de escravos. Se ben unha boa porcentaxe tiñan condición de escravos por ser fillos deles ou por débedas, ou ben por ser abandonado na infancia. Case un terzo da poboación era escrava. Poder e barbarie, a escravitude. A escravitude fixo nacer un próspero negocio, o mercado de persoas. Neste mercado, as persoas escravas eran exhibidas a potenciais compradores cunha placa colgada que describía a orixe, saúde, capacidades, carácter e outras características das persoas que han ser vendidas. Os prezos eran moi variados, sendo máis altos para homes adultos en boas condicións físicas. Os vendedores comprometíanse a establecer un período de garantía de 6 meses tras a compra se a persoa vendida tiña defectos que foron ocultados. Nese caso, o comprador era compensado con outra persoa escrava, pero tamén había un mercado de ofertas máis barato, pero sen garantía de devolución. O destino da poboación escrava era diverso, pois dependía de moitos factores. O principal era o trato que ian recibir e o tipo de traballo encomendado. Distinguíanse dous tipos, os escravos públicos e os privados. Os escravos públicos eran propiedade do Estado e a súa función era traballar en canteiras, minas ou obras públicas. Os escravos que traballaban para o Estado eran os peor tratados, tiñan os traballos máis duros. O número de persoas sometidas á escravitude foi enorme e os que ian destinados a traballar en minas ou en canteiras eran condenados a unha morte lenta pola dureza do traballo. A poboación escrava de propiedade privada tiña mellores condicións, sempre dependendo do trato que recibira dos seus amos, pois ao fin e ao cabo eran propiedade absoluta do seu dono. Gran parte da poboación escrava traballaba no servizo doméstico para as familias patricias. Ás veces vivía mellor que algunhas persoas libres pero pobres. As familias romanas máis ricas podían contar con máis dun centenar de persoas escravas exercendo todo tipo de traballos. Pero con moitas persoas escravas non había compaixón. Considerábanse propiedade privada ou do Estado sen dereitos recoñecidos. Só unha sociedade escravista pode chegar a ter unha tolerancia tan alta co maltrato humano. Algúns escravos levaban un colar cunha placa coa seguinte inscripción: detédeme se fuxo e devolvédeme ao meu dono. Á dereita vemos un esqueleto dun escravo enterrado con grillóns na perna dereita e no pescozo. Se intentaban fuxir, o dono contrataba un servizo de cazadores de escravos que azoutaban ata morrer. Este castigo da pena das varas era moi antigo e xa se empregaba en Esparta contra os escravos. Estaba prohibido para as persoas libres, salvo algunhas excepcións contra soldados desertores. Un exemplo da falta de humanidade foi a execución de 400 escravos por non socorrer ao seu amo cando estaba sendo agredido por outro escravo. A crucifixión era un sistema de execución para escravos rebeldes e delincuentes. Para manter a orde nun sistema tan brutal, esmagaban calquera revolta con execucións masivas e penas de morte que prolongaban o sufrimento. No ano 71 a.C., unha rebelión de escravos liderada por Espartaco rematou de forma brutal. 6.000 persoas foron crucificadas ao longo da vía Apia entre Roma e Capua, como advertencia do que podía suceder a que non ousase rebelarse contra Roma. Outro exemplo da falta de respeto á vida humana foi a execución de cristiáns a morrer queimados en fachos por orde de Nerón. Acusábanos de causar o gran incendio de Roma. Sufriron o seu tormento no mesmo xardín do Palacio de Nerón. O pobo romano tiña moi pouco aprecio pola vida humana. Estaban moi insensibilizados ante a violencia e non tiñan reparo en ver morrer salvaxemente unha persoa.
A morte como espectáculo. A morte converteuse nun gran negocio en Roma, gracias aos xogos e os espectáculos de gladiadores celebrados en foros, coliseos e anfiteatros. Nos mercados escravistas puxábase polos escravos con condicións físicas para ser levados ás escolas de gladiadores. Os lanistas eran os empresarios que se dedicaban a este negocio e que recrutaban os aspirantes a gladiadores. Os futuros gladiadores ingresaban nunha escola de gladiadores que pertencía aos lanistas, que eran ricos empresarios que facían fortes inversións nun negocio que tamén daba moitas ganancias. Na imaxe a escola está no primeiro termo e ao fondo o anfiteatro no que terán lugar as loitas. O adestramento era durísimo, sometíannos a castigos se non rendían ou tentaban fuxir. Os menos aptos podían morrer na fase de preparación. As posibilidades de supervivencia non eran moi altas. Algúns morrían xa no primeiro combate, outros podían sobrevivir a máis de 50, en cuxo caso podían aspirar a recuperar a súa liberdade e incluso obter protección imperial. Os gladiadores adestrábanse 9 horas diarias, 6 días á semana. Non só aprendían a manexar armas e combater, senón tamén a matar e morrer. Tras formarse nas escolas, especializábanse nun tipo de combate e lanzábanse a xogarse a vida na area fronte a un público sedento de sangue e morte. Ata emperadores como Nerón crearon escolas de gladiadores e impulsaron este tipo de espectáculo. E o emperador Cómodo sentía tal paixón por estes espectáculos que el mesmo saía a loitar como gladiador, se ben todo se organizaba para que non houbese risco para él. Pero entre os gladiadores non todos eran escravos. Tamén había criminais condenados a morte e incluso voluntarios pobres que buscaban neste oficio unha saída profesional, pois houbo algúns que se fixeron moi populares e foron premiados con propiedades e diñeiro. As carnizarías humanas de corpos desmembrados e vísceras á vista eran asimiladas con normalidade e aplaudidas por un público de todas as idades. As nais upaban os seus fillos desde as gradas para que non perderan detalle. A vida para un gladiador era límite, matar ou morrer. Saían á area entre os berros do público e saudaban ao patrocinador dos xogos antes de comezar a loita. Algúns tipos de gladiadores. O murmillo levaba un escudo longo rectangular, un casco con visión frontal e unha espada longa ou espata xunto á manica protectora en man dereita. O casco tiña forma de peixe. A súa técnica era esperar para lanzar un ataque veloz. O equipamento dos samnitas era un escudo grande e de forma oblonga, un casco crestado con viseira e plumas de adorno, pecheira etrusca, guantelete na man dereita, protección na perna esquerda e a súa única arma era a gladius. O retiarius levaba a cabeza descoberta, tridente, puñal e rede. Tiña que manterse afastado do seu oponente para poder lanzarlle a rede. E o escisor levaba un casco liso, puñal, antebrazo esquerdo introducido nun cono rematado en fío cortante de media lúa. Os combates entre gladiadores experimentados e ben adestrados demostraron un considerable grado de destreza escénica. Era fundamental ganarse os espectadores. Incluso podían evitar a morte se perdían, pero demostraban valor e loitaban ben. Ao rematar o combate, viño o veredicto final, no que se determinaba a morte ou a vida do perdedor. Polo xeral, a decisión estaba en función da reacción do público, pero a decisión final era do editor, é dicir, do personaxe político que costeaba o espectáculo. Tradicionalmente represéntase o polgar cara abaixo para indicar o veredicto de morte, se ben hai controversias sobre se era realmente así. Aínda así, só un de cada 10 gladiadores morría e xeralmente era polas feridas producidas durante o combate, matándoselle para evitar o sufrimento. Os gladiadores que morrían na area eran arrastrados ao expoliario polos escravos que estaban ao servizo do anfiteatro, os cales se valían dun garfo de ferro e os sacaban pola porta chamada da morte. Dita porta conducía ao espolarium, dependencia do anfiteatro destinada a depositar os cadáveres para despoxalo das súas armas e vestiduras, acto que determina ben o concepto de expoliar de onde proven a palabra. Algúns gladiadores gozaron dunha enorme popularidade ata ser ídolos de masas, facendo as delicias de todas as clases sociais, espertando tamén a admiración da aristocracia,
ata o punto de ser premiados. As loitas de gladiadores celebrábanse nos anfiteatros, nos que tamén había venaciones, que eran loitas con animais, naumaquias ou simulacros de batallas navais ou tormentos en directo. Os anfiteatros. O anfiteatro ten forma circular ou ovalada, mentres que o teatro é semicircular. A distribución do público nas gradas facíase de forma xerárquica. As gradas inferiores estaban reservadas para as persoas máis importantes. Nelas estaba o pódium, ocupado por personaxes ilustres, emperadores, senadores, magistrados e tal vez as vestais. Nun segundo piso estaban as gradas para tribunos e cidadáns. Nun terceiro nivel estaría a plebe, estranxeiros e pobres. E no piso superior están as gradas porticadas para as mulleres pobres, escravos, que adoitaban estar de pé pois non tiña bancos. Para facilitar a distribución do público e un rápido desaloxo, había unha complexa rede de corredores debaixo das gradas que desembocaban en diferentes seccións. O acceso ás gradas por escaleiras eran os vomitorios. Este sistema segue presente hoxe nos estadios deportivos. Neste óleo, cunha vista da sección do Coliseo, apreciamos ese complexo sistema de corredores debaixo das gradas e a enorme capacidade que tiña o Coliseo. A area era o espazo no que tiña lugar os espectáculos. Estaba sobre unha tarima de madeira, baixo a cal había dependencias subterráneas. Para subir os loitadores e animais, utilizaban contrapesos que facían de ascensores. En ocasións, os animais saían das súas gaiolas e ascendían por pasarelas conectadas a ramplas que conducían a unha escotilla ao nivel do chan, quedando ao aire libre. Durante os espectáculos, colocábase ao redor da area unha rede metálica que impedía que as feras treparan ata as gradas. Para maior seguridade, numerosos arqueiros mantíñanse vixiantes. Estamos vendo unha reproducción de como se pensan que eran os montacargas do Coliseo de Roma. Para evitar o sol, cubríase a parte superior cun complexo sistema de toldos chamado velarium que era manexado por mariñeiros expertos. No Coliseo, o xigantesco toldo ía suxeito a 240 mástiles que rodeaban o anfiteatro. O toldo erguíase cunhas cordas que baixaban desde os mástiles ata uns cabrestantes no chan. Mediante poleas despregaban o toldo. As cordas permanecían ancoradas ao chan para poder soster o xigantesco toldo. O velarium permitía que o público que asistía ás loitas de gladiadores, cazas de feras ou espectáculos con batallas navais estivera protexido dos raios do sol ou da choiva. O Coliseo de Roma. O último espectáculo que se celebrou no Coliseo foi no século VI. Aquí se celebraron todo tipo de espectáculos nos que se calcula que deberon morrer unhas 200.000 persoas ao longo dos máis dos 400 anos nos que estivo en uso. Tras ser abandonado, o Coliseo serviu de canteira para outras construcións en Roma, perdendo o seu revestimento de mármore orixinal. O Coliseo de Roma é o anfiteatro máis grande e famoso do mundo romano. Tiña capacidade para uns 50.000 espectadores, capaces de desaloxar o edificio en poucos minutos grazas á complexa rede de pasadizos e os vomitorios. O nome orixinal do Coliseo é Anfiteatro Flavio, por ser construído polos emperadores da dinastía Flavia, pero popularmente se lle empezou a chamar Coliseo pola gran estatua de bronce de Nerón como deus do sol, coñecida como Coloso e que estaba próxima ao anfiteatro. Foi inaugurado polo emperador Tito no ano 80. Os xogos inaugurais duraron 100 días como se prometeu e foron sumamente elaborados, incluindo combates de gladiadores, pelexas de animais salvaxes, representacións de batallas navais para as que inundou o anfiteatro, carreiras de cabalos e carreiras de carros. Supoñía tamén unha celebración dos éxitos militares da dinastía Flavia. O público recibía premios en forma de pelotas de madeira nas que se inscribía o premio. Comida, roupa, animais, vasillas de ouro e prata ou escravos. Claro que nas gradas podía pasar de todo. Os combates iniciábanse cun toque de trompeta e un desfile inaugural. Os xogos duraban todo o día. As venaciones. Eran os espectáculos nos que interviñan animais exóticos e salvaxes. Podían ser simples exhibicións, loitas entre eles ou con gladiadores ou ataques a condenados a morte. Celebrábanse pola mañá,
eran os ludi matutini. Segundo Marcial, na inauguración do Coliseo houbo incluso unha loita entre un elefante e un touro, gañando o elefante. As venaciones supuxeron a aparición dun comercio de exportación de animais exóticos. As consecuencias de todas aquelas capturas e matanzas nos espectáculos foron nefastas para algunhas zonas da xeografía romana. Elefantes que se extinguiron como os do norte de África, leóns de Grecia, avestruces de Xordania e un longo etcétera. Unha das variedades era a loita entre dúas feras que eran atadas polo pescozo coa mesma corda e aporreadas por unha vara. Podía haber loitas entre rinocerontes e hipopótamos, osos e leóns, elefantes e touros. Nas venaciones tamén había espectáculos de cacería, na que un cazador ou bestiario ia armado para dar morte a un animal. Segundo algúns cronistas como Marcial, na inauguración do Coliseo matáronse ata 9.000 animais entre elefantes, grous, leopardos, tigres, lebres, osos, touros, un rinoceronte, un búfalo e un bisonte. A carne das numerosas feras mortas nas venaciones non se desperdiciaba, repartíase como comida ao rematar o espectáculo entre o público. A damnatio ad bestias era unha particular pena de morte reservada para o mediodía. Executábanse criminais ou colectivos perseguidos como Cristián, xunto coa túnica ardente con prea era das máis temidas. Moitas veces o condenado era atado a un poste mentres as feras eran empurradas por axudantes. En ocasións as persoas condenadas a morte eran atadas a un poste ao que se lle prendía lume. Neste cadro de Gergon descríbese o final da función cando os felinos son sacados da area despois da masacre. As vítimas permanecen desmembradas na area e outras carbonizadas, contrastando coa frialdade e indiferencia do público xa retirándose das gradas. A persecución á comunidade cristiá no Imperio Romano produciuse de forma intermitente durante un período de máis de 2 séculos entre o gran incendio de Roma no ano 64 con Nerón e o edicto de Milán no 313, no cal os emperadores romanos Constantino o Grande e Licinio legalizaron a relixión cristiá. A persecución á poboación cristiá foi esporádica e puntual e sábese que podían vivir en paz practicando as súas profesións e ascendendo socialmente. As persecucións que máis trascenderon foron a de Nerón do século I e a chamada Gran Persecución de Diocleciano dos anos 303-304. A primeira persecución foi en tempos de Nerón e tivo lugar entre os anos 64 e 67. Tras o gran incendio de Roma, a comunidade cristiá foi acusada de provocalo. Na imaxe vemos o final dunha tortura que recrea o mito de Dirce, atada a un touro que arrastrou ata matala. O tráxico final é observado por Nerón con curiosidade. A gran persecución de Diocleciano do século IV foi a última e quizáis máis sanguenta persecución aos cristiáns. O cristianismo gañaba adeptos en masa e Diocleciano quería reparar a pureza religiosa romana. Pero, sen dúbida, o prato forte dos xogos eran os combates de gladiadores ou munera gladiatorum. Estes celebrábanse pola tarde, cando as gradas estaban abarrotadas. Os gladiadores saían á area entre os berros dun público excitado que tamén facía as súas apostas. O ambiente animábase con música. O evento iniciábase cun desfile ante as autoridades e comprobábase o equipamento e armas dos participantes. Tras saudar ao palco presidencial, iniciábase o combate. A clase política de Roma era moi poderosa e dona de grandes fortunas. Para ganarse o voto da plebe regalaban comida e agasallaban ao pobo con xogos gratuitos. Foi unha estrategia que funcionou moi ben, xa que o pobo, despoxado de sentido crítico, sentía agradecemento a esa aparente xenerosidade dos gobernantes. De aí a expresión pan e circo. Estes combates tiñan as súas normas cuxo acatamento estaba velado por un árbitro. Lembremos que entre os gladiadores distinguíanse os profesionais dos criminais. Os primeiros podían ter seguidores en masa, polo que se lles perdoaba moitas veces a vida se era derrotado. Os combates profesionais tiñan moito de posta en escena, de forma bastante semellante a algúns combates na actualidade. Neste fragmento do mosaico dos gladiadores do século IV, o círculo atravesado por unha liña indica que o gladiador morreu no combate. As naumaquias. Eran recreacións de batallas navais históricas. Tito celebrou dúas, unha delas no Coliseo. Eran espectáculos moi custosos, incluía mecanismos para simular un naufraxio de barcos. A explicación técnica de como inundaban a zona segue a ser obxecto de debate.
Emulábanse batallas históricas navais nas que se enfrontaban povos da antigüedade, pero a complexidade do espectáculo fixo que se celebrasen en contadas ocasións como para celebrar as xestas de algún emperador. Eran sumamente sanguentas porque, ademais da cantidade de homes que participaban, os perdedores eran condenados a morte. O espazo non tiña o tamaño suficiente para que os navíos puidesen manobrar con facilidade, polo que a única escapatoria era loitar. De feito, a expresión ave caesar morituri te salutam dende aquí e non dos combates de gladiadores. Nalgúns casos, parece que se enfrontaron milleiros de homes. As carreiras de cabalos. As carreiras de cabalos, con cuadrigas ou vigas, celebrábanse no circo. Os participantes entraban pola porta Pompae, onde estaban as cárceres de onde saían os carros. Había un palco presidencial e outro para os xuíces. Os vencedores saían pola porta Triunfalis. A espina dividía a area en dúas metades e había unha primeira meta na curva e unha segunda meta fronte á porta Pompae. O circo romano é un recinto moi alargado con remates circulares nos extremos, tendo globalmente unha forma oval máis ou menos alargada como un hipódromo. Os xogos comezaban cun desfile inaugural polas rúas da cidade ata a área do circo. Estaba encabezado polo editor que ofrecía os xogos e encargado de inauguralos ao chegar ao circo. Os espectáculos, que eran gratuitos, eran variados: exhibicións ecuestres, carreiras de cabalos, carreiras pedestres, ludus troianos, que eran pelexas entre mozos aristócratas, pero o prato forte eran as carreiras de carros. Os carros podían ser tirados por 2 cabalos, era o caso das vigas, por 4, era o caso das cuadrigas ou máis. As máis habituais eran de cuadrigas. As carreiras empezaban cando un rexente ataviado cunha ostentosa máscara tiraba un pano branco á area. Todos os corredores levaban unha cor distintiva. Para completar a carreira había que dar 7 voltas á pista en sentido contrario ás agullas do reloxo. Os accidentes eran frecuentes. Os aurigas levaban un coitelo para poder cortar as rendas en caso de caída e evitar ser arrastrados. O público vibraba neste espectáculo por ser moi participativo. Tamén se facían apostas. Despertaba tanta paixón como agora as carreiras automobilísticas. Ás veces había disturbios entre diferentes afeccións. Eran competicións moi disputadas na que o público se identificaba coa cor de algún participante. Ás veces os carros competían por equipos. Eran perigosas non só para os aurigas, senón tamén para os propios cabalos, que con frecuencia sufrían serias lesións, chegando a falecer incluso. O herói da carreira era sempre aquel que máis arriscara a vida. A carreira remataba ao cabo de 7 voltas e había 7 golfiños que marcaban o inicio de cada unha. O vencedor recibía como premio unha palma, unha coroa de loureiro e cartos coa que mellorar a súa situación social. Dado que moitos eran escravos e gañaban moitas carreiras, podían comprar a súa liberdade. Con todo, a súa esperanza de vida neste espectáculo era baixa. O Circo Máximo. O Circo Máximo foi o maior circo romano, con 621 metros de longitude e 118 metros de anchura. Na pista cabían ata 12 carros. As súas gradas podían acomodar a un 300.000 espectadores, un aforo que aínda non foi superado por ningún estadio deportivo. Lembremos que o Camp Nou de Barcelona ten algo menos de 100.000. Na actualidade só queda a planta do antigo estadio e o seu solar é un parque público de Roma. O teatro. Non había actrices. Os papéis femininos eran representados por homes. Usaban máscaras, perrucas e diversas roupas que permitían rápidos cambios de personaxes. As máscaras teatrais eran moi variadas e representaban a diferentes personaxes. A dereita arriba vemos os coturnos, o calzado con plataforma que levaban os actores para ser mellor vistos no escenario. O que interesaba non era a expresión facial, senón a linguaxe corporal e a dicción. Aínda con máscaras, o drama estaba asegurado e de feito resultaba eficaz. Este mosaico, procedente dunha vila próxima a Pompeia do século I a.C., representa un episodio dunha comedia. As figuras levan máscaras teatrais e tocan instrumentos musicais como a pandeireta, os crótalos ou pratos pequenos que soaban facéndoos chocar e unha frauta dobre.
Actores e bailaríns adoitaban ser escravos ou libertos. Considerábase unha profesión infamante. Se un cidadán facía de actor, perdía os seus dereitos civís. O teatro forma parte dos ludi scaenici, ou xogos escénicos. Neste contexto é fácil comprender que o público romano exixa do teatro un espectáculo visual, plástico e divertido. Por iso, o xénero predominante foi a comedia. Non tivo o desenvolvemento que tivo en Grecia, pois foi desprazado polos espectáculos de circos e anfiteatros. Moitas veces o público compórtase de forma groseira, eran frecuentes os altercados, preferían os espectáculos picantes e frívolos. Cando consideraban que algún actor non facía ben o seu papel, baixábano do escenario e golpeábano. Segundo Salustio, en determinadas festas, quen atopara un actor pola rúa podía matalo impunemente. As clases sociais privilexiadas tiñan as súas localidades reservadas, debidamente indicadas en lugar preferente e próximas ao escenario. Distinguíanse tres partes fundamentais: a escenae, onde estaban os actores, a orquestra, dedicada ao coro, e a cavea, onde se sentaba o público. Se ben o teatro romano deriva do teatro grego, hai diferencias construtivas. O teatro grego construíase aproveitando o desnivel dunha ladeira, mentres que no teatro romano se construía unha estrutura aérea. O coro era circular no teatro grego e semicircular no teatro romano. Debaixo da cavea había tamén un complexo sistema de corredores que facilitaban o movemento do público con vomitoria que desembocaba nas gradas. Había tamén un pórtico detrás da escena, un patio porticado con columnas. Algúns teatros tiñan tamén un pequeno templo. E tamén dispuñan dun sistema de toldos para protexerse do sol ou da chuvia. Este era o aspecto orixinal dun teatro romano, co velarium e a escena decorada con cores. Pan e circo durante séculos. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man.